enfocadas cara a procura de emprego son aqueles rasgos de personalidade, habilidades sociais, actitudes e capacidades que axudan a persona a moverse no seu entorno. Xa se enfocamos cara a procura de emprego, teria que ver ca forma na que nos podemos realizar o noso traballo, a forma na que nos podemos relacionar con nosos compañeros ou compañeiras, como enfocamos a tarea e incluso como resolvemos os problemas. Se queredes saber un pouquiño máis e queredes traballar estas habilidades, non sei se coñecedes dentro da página de emprego.xunta.gal, na pestana de demandantes, se baixamos un pouquiño, temos aquí os contenidos informativos de Emprego Galiza e no último podemos ver como mejorar as miñas habilidades blandas. Entón, se pinchamos aí, temos unha guía que é bastante útil da Fundación Pública de Galega de Formación para o Emprego e aí poderemos atopar como traballar diferentes habilidades como a motivación, a creatividade, a negociación, a persuasión ou a comunicación. No seguinte vídeo vos comentaremos como poder traballar e como poder coñecer as nosas competencias dentro da página web do SEPE. Eficiente, próspera, procura. Bicos!